a violencia de género só pode admitir a repulsa como resposta, tanto por parte dos poderes públicos como da sociedade que, en conxunción, deben avanzar con paso firme polo camiño da igualdade. Datas como a de hoxe lembrannos que poñer fin á violencia contra as mulleres e as súas fillas e fillos, así como os seus familiares máis achegados, é un obxectivo irrenunciable e prioritario.